Xa este venres o Concello de Poio comezará coa súa programación especial para conmemorar o Día das Letras Galegas e recoñecer a figura de Francisco Fernández del Riego. Unha persona que impulsou a nosa lingua, a nosa cultura, que traballou, entre outras cousas, pois, en impulsar a editorial Galaxia, da man de Xaime Illa Couto, entonces para nós é un ano pois tamén especial. A primeira cita será, como dicíamos, o venres ás 5:30 da tarde. Será o espectáculo de Monicreques A Viaxe Feliz de Ramón Sanfiz, a cargo de Fantoches Bach. O sábado ás 9 da noite chegará a compañía Velaíña Teatro para representar Almas na Gloria. Temos unha programación amplia, unha programación para todos os públicos e esperemos que todas serán no Xaime Illa e animamos aos nosos veciños e veciñas e a xente das outras comarcas pois que veñan a disfrutar pois destas actividades. Xa o día 17 ás 5:30 da tarde celebrarase un dos actos centrais, a entrega de premios aos gañadores da 31ª edición do concurso literario Xaime Illa Couto. 31ª edición do concurso literario Xaime Illa, que da man do Concello de Poio pois acadou, digamos, nivel institucional e sobre todo calidade, non? Como reflexaba antes na súa intervención Raquel, porque cada vez son máis a xente con vocación literaria que se interesa en participar neste evento. A programación pecharase con faladoiro con dúas xornalistas. Belén López e Sara Vila tomarán a palabra para abordar o uso da lingua galega no mundo da comunicación.